Non fai moito tempo, e non moi lonxe, un mozo, un galego falante, decidiu compartir o seu segredo ca maioría dos mozos que falaban castelán. Fixo un avionciño de papel e nel puxo o seu segredo. Saíu ao balcón e lanzouno. A ti que se te dá tan ben a informática, por que non haces nada en galego? Tenía pensado hacer algo en gallego, pero ya nada me motiva. Hola, tío. Hola. ¿Qué tal te salió el examen de gallego? Bien. ¿La poesía no te recordó a alguien? No. Pues a mí sí. ¿Y quién? No lo sabes. No. Bueno, tengo que ir. Buah, tío. Hoy estuve con Antía. Pero es que no me he atrevido. Me mola demasiado. Tienes que decirle algo. Es que me falta algo para dar el paso. O avionciño voou e voou. Pasou a carón de moitos rapaces e rapazas, pero non se decataron. Ata que un día, ela o encontrou. Sacoulle unha foto, chiouna, e todos o viron. Vamos a ver que se cuece por aquí. Eso é, o galego, o paso adiante. Dime, quero dar o paso. Non sei se sentes o mesmo por mí, pero eu quero. Eh, tío, ¿viste el tuit del otro día de clase? No, non lo leo. A ver. Hostias. Xa sei o paso que me faltaba. O galego. Acórdaste que onte che dixen que non atopaba a motivación? Sí, é logo. Xa atopei o seguinte paso. O paso adiante ao galego. E co galego foron quen de dar o paso que lle faltaba. E hoxe, todos nós, pasiño a pasiño, Camiñamos.